Viveiros Leboreo nace no 2009, é unha empresa de carácter familiar, con moitas ganas de facer viverismo. Os nosos valores é poñer sobre todo en coñecemento, en valor, sobre todo os fentos, que é un cultivo moi extendido en Galicia, pero a xente non aposta tanto aquí por eles. Organizámonos e sobre todo macetamos, despois recibimos pedidos e preparámolos. Nos non facemos tipo autoventa, senón que solemos vender casi toda a produción por venta xa programada. O selo de Galicia Calidade para nós sobre todo é un prestixio, xa que é unha marca moi coñecida tanto a nivel autonómico como xa tamén casi a nivel nacional. E para nós foi un prestixio contar co selo. Sobre todo o noso produto ten e nos vende.